Bueno, pois xa estamos de volta en Tarde Piaches, ademais moi feliz, porque saben o que pasa? En Galicia ás veces pensamos que non hai luxo, verdade, Isabel? E tanto. Pero hai un luxo gastronómico. Cando falamos de banquetes e banquetes de verdade, aquí a miña compañeira sabe do que estou a falar. Totalmente. A ver, abrállame. Temos a sorte de que aquí podemos falar de gastronomía, de excelencia e de luxo, porque hoxe temos a nosa experta en luxo, Alicia Huidobro, moitas grazas por vir. Hola, Isabel. Hola, señora Tarde. Hola. Eu xa estaba esperando que chegara este momento, de verdade. Porque esta muller abrállanos sempre. Sempre. E realmente a mí non me extraña nada que este ano estea a fronte dun dos eventos gastronómicos máis importantes prácticamente a nivel europeo. E digo vos por qué. A ver, cale. Estamos a falar do evento Estrelas Solidarias no Camiño de Santiago, que se celebra anualmente en Gonte, en Negreira. Realmente é un evento de referencia, xa digo, europea, pero que xorde todo como xorden as cousas, como xorden aquí, das amizades, de compartir o bo, de disfrutar do bo. Entón, a boa gastronomía xuntou a uns amigos, aos señores Rial, os irmáns Rial de Casabarqueiro, hai moitos anos xuntáronse con grandes cociñeiros e dunha reunión de amigos xurdiu o que hoxe é este evento solidario. E vai nolo contar estupendamente Alicia, pero como levo presentando... É que intrígame moitísimo que estás a decir. Evento internacional, gastronómico, unha muller que entende de luxo. Totalmente. Ti que sei que o presentas ano tras ano. O sea, xa, o luxo está garantizado en todos os aspectos. Aí está. Pero, sí, Alicia... estamos felices. Bueno, o primeiro que teño que decir é que é unha gozada ter a Isabel Blanco como presentadora e embaixadora, non só da súa terra, porque se celebra moi pertiño da súa terra, senón como embaixadora da boa gastronomía que temos neste país, non? O sea, que moitísimas grazas, Imagínate, Isabel. eu que estou contentísima de tela como compañeira, imagínate os da gastronomía galega, ten que están facendo así. Estamos moi contentos. Eu estou moi contenta por reencontrarme con Alicia despois de toda esta volta de anos, non? Porque as grandes profesionais, como ela, gustache espellarte nos seus ollos e ver que fan as cousas ben, e que empezan a facer as cousas e darse a coñecer aquí en Galicia moito máis do que xa era. Entón, agora está vencellada a este proxecto en Gonte. Contanos un pouco, porfi, como quen ven este ano, como é o programa deste ano, porque é moi interesante. Por que é tan importante, non? Bueno, o decía Silvia, o nome do evento chámase Estrelas Solidarias no Camiño de Santiago. Total, que o temos todo. Estrelas por Estrelas Michelin, agora falaremos de eso. Estrelas Michelin. Solidaridade. Estamos vendo as imaxes do evento, me imagino... Do ano pasado. Do ano pasado. Sí. Moi ben. Solidaridade, moi importante, porque sen a solidaridade este evento non tiña moito que decir. E camiño, porque faise en Gonte, en Negreira, nunha vila a 30 km de Santiago. Estamos falando dun evento, como decía Isabel, internacional. Non é nin Madrid, nin Barcelona, nin San Sebastián, onde, por certo, están a maior parte das estrelas Michelin concentradas, e en Negreira. Bueno, pero estamos a ver unha imaxe, A ver, verdad? imagínate todos eles subidos... Non, é que os estou vendo. Hai todos postos bueno, ti guapísima, como sempre, pero todos hai postos como se chama? Coa chaquetilla branca. Que se lle impón aí nese momento, que este ano vai ser diferente porque Alicia ten moito ollo e hai que rentabilizar os tempos. 40 dos mellores. Isto realmente é unha cousa maravillosa, porque tantas estrelas Michelin como chegan a Gonte, que non é casualidade, porque os irmáns Rial están moi ben relacionados. Cantas estrelas Michelin veñen este ano? Bueno, este ano temos a sorte e o privilexio de recibir a 40 chefs estrelas. Por que decimos máis de 70 estrelas? Porque as estrelas danse aos restaurantes, non aos chefs. Entón, un chef, como pode ser Martín Berasategui, o do Garrote, que o coñecedes todo ben, da televisión, Martín, por exemplo, ten 9 estrelas. O que máis estrelas ten en España, porque ten distintos restaurantes con estrelas. Pero non sei se a xente sabe moi ben o que son as estrelas Michelin. Non, a mí encantaría, porque era unha das preguntas que tiñamos aquí, verdade, Isabel? Hai que explicalo, non son gratuitas, veñen por moito traballo.
con moito esforzo. Bueno, as estrelas Michelin, como estás a decir, Isabel, é o máximo recoñecemento que pode recibir un restaurante a nivel internacional. Vamos, hai xente que colle un avión só para comer nun sitio destos. Perdón, ¿vale? é que hai un turismo gastronómico asociado a eles, España está na vanguardia. Completamente, pero o mellor de isto ten unha historia moi bonita, Sí. porque as estrelas Michelin non naceron desde un punto dunha empresa gastronómica. Naceron dunha empresa de neumáticos, Claro. os Michelin, que todos coñecemos, non? As rodas das Michelin, Claro, non? sí, Bueno, sí. pois os irmáns Michelin, Sí. temos que irnos a Francia ao século XIX, non sabían como, había poucos coches naquela, non? Eles vendían neumáticos, Sí, e sí, non sí. sabían como incrementar as ventas dos seus neumáticos, entón, que fixeron? Pois imos facer unha guía, en esa guía decían ruta. onde repostar, onde comer, onde dormir, todo moi ben, xa te podes Claro. imaginar. E, ao final, isto era marketing puro, porque que pretendían? Pois que a xente se movera máis, gastara máis os neumáticos e, ao final, comprara máis neumáticos. E Ao final, comera o que máis, buscaban, e non? os Michelins... Ímolos poñendo nós, Exactamente, nas rodas, e no corpo e no bandullo, está claro. Pero en todo caso, insistir moito, porque moita xente di, como ven, os cociñeiros están ben vestidos e que están nestes actos, e parece que non hai traballo detrás. Hai unha pulcritude, unha exigencia, un restaurante estrela Michelin, Alicia, contalles o nivel de exigencia que ten detrás para poder estar sempre nese nivel que se lle exixe. É a élite. Estamos a falar da élite do mundo da gastronomía. Claro. Son verdaderos magos na cociña. Por exemplo, falamos de que ti podes ter un restaurante que podes ter unha estrela, 2 estrelas ou 3 estrelas. Ben, Se tes unha estrela, a cociña é fantástica, Ben. vale? Vas alí e comes maxia. Se tes 2 estrelas, vaite reservando con tempo, Claro. porque xa vai ser difícil que atopes sitio onde comer. E Moi se ben. xa tes 3, eso é a pera marinera. mira, estamos Date- vendo estas imaxes que Por son exemplo- o interior dunha cociña, non? Unha Sí. cociña de, pois eso, dun restaurante Michelin. É un traballo, como ben dis Isabel, pero de auténtica organización tecnolóxica. Totalmente. E ademais, algo que a xente non o sabe, cando a guía Michelin utiliza inspectores, vale? Que é moi interesante. A xente que está traballando nos restaurantes non saben quen son esos inspectores. E os inspectores van varias veces a comer a esa casa. Pero o mellor desto é que eles teñen que facer a cociña sempre do mesmo nivel. Un día pode estar un inspector comendo na mesa al lado o mesmo que estás comendo ti. Non O sea fan que- un o menú sea que distinto non ni o nada saben. diferente. O Non. control de calidade. Non o saben. Non o saben, non. Non. Van varias veces, varios inspectores, e dependendo diso, pois, ao final é cando lle se otorgan este recoñecemento, non? E todos os anos hai que validar a estrela. Totalmente. Que non lla dan, entón xa esa estrela Michelin para a vida. No, ti validas. Os inspectores chegan ao restaurante, comen, ti non sabes quen é, e de repente fanche unha puntuación, e ese día podías ter un mal día, pero non valen os malos días nunha estrela Entón, esas Michelin. puntuacións chegan cando é a gran festa, non? Esa noite das estrelas Michelin. Bueno, E aí é cando elixiron nesa ocasión, pois repites ou non repites? claro. Exacto. A ver, o normal é difícil perder unha estrela, Sí. eso é a verdade, porque a xente, os chefs comprométense moitísimo. Innovan. Comprométense moitísimo, innovan Inve- cos clientes, cos Os produtores. investimentos son grandísimos. Kilómetro cero, produto de cercanía, o sea, a verdade é que o traballan moitísimo e ao final está aí o recoñecemento. Fíxate que en España temos 250 restaurantes con estrela Michelin e Galicia, É Galicia, ese é só un punto Galicia interesante. ten 19 e subindo como a espuma. Todos os Señores, anos. 19. 19 na última edición, que esperamos que Nada, na próxima que suban, teremos máis, non? Que suban. Bueno, e como nace este proxecto tan bonito que Estrelas no Camiño? Pois eu decía un poquinho Isabel antes, non? A ver. Ao final isto nace dunha amizade, da amizade da familia real, dos irmáns real, con un dos grandes da gastronomía española, Claro. que é Juan Mari Arzac. Coñeceron a Juan Mari Arzac na primeira edición de Madrid Fusión en Madrid. Estou falando máis de 30 anos, encariñáronse moito, Juan Mari viña a Negreira, de feito tivo hasta unha casa ali, viña moito, e empezaron a reunirse, cando ele estaba de vacacións no seu restaurante, el viña a Galicia a reuníase aquí con amigos e con xente que traballaba con el. Empezaron 105,
logo 15, logo 25 e logo 80. E chegou un momento que aquelo xa non se podía aguantar. Entón decidiron que había que facer un evento. Claro. Totalmente. O evento Así foi, cando verdad, é, Isabel? O evento empeza prácticamente esta noite e mañán temos un programón. Total. Ao longo do día. Ajá. Dicir que vemos nas imaxes, Sí. vale, que estas son do ano pasado, pero estamos vendo aquí a varios deles, Veña, pero presenta, vou vai dicir dicindo. que sempre vai bo tempo, fai un sol bastante importante porque témonos asado, pasado moi ben. Ese día, concretamente, facía un pouco de vento. Para mañá xa se agarda mellor tempo. Moi bo Contanos, tempo, Alicia, moi bo tempo, contanos como é o programa de mañán. Bueno, tampouco debería contar moito, pero algo vos vou contar xa que estamos aquí, vale? Podes achegar todo o mundo? Non. Xa non. Isto é só por invitación. A mañá, a noite sí. A noite sí, No, poden comprar a xente, non, de Galicia as entradas. Hai dúas etapas. A primeira Vale. etapa pola mañá, que é unha Sí. etapa só para os chefs, Vale. onde van coñecer de cerca o produto galego, o que estamos a facer, e van ao Cabo Vilán, van a probar Galicia calidade os seus produtos. E logo, pola tarde, temos un eventazo. Ben. Unha festa gastronómica, pero como ten que ser. Que a xente paga Sí. unha entrada, Unha entrada. porque é con fins solidarios. Estámoslo a ver. Moi ben. Para Art for Dent, Sí. este ano. Sí. Realmente todos os anos se recauda moitísimo, as entradas véndense de contado, Rapidamente. afortunadamente, realmente a xente está sendo moi solidaria, verdade? Así é, Art for Dent é a asociación sen ánimo de lucro que este ano a que vai destinada o recaudado, pero o importante desto é que hasta as 12 desta noite podese comprar entradas en a taquilla. Simplemente poñen... En ataquilla.com. En ataquilla.com. Simplemente poñen estrelas solidarias no camiño, esas atopan. Bueno, pues creo que con esta mensaxe queda todo claro, non? Que temos un eventazo gastronómico en Galicia, Isabel presenta ese eventazo, hai que decir que está a piques de casar con un auténtico cociñeiro estrela Michelin. Sí, que sí. estará vendo a tele e dirá, Sí, pero sí. non me menciona a miña prometida, por favor. Claro que sí, que eu teño que mencionar e sobre todo fago con gusto, non só porque un o meu Michelin. marido, senón porque é unha estrela Michelin que todos os días está pensando, gustalle moito a arte. É o primeiro que lle dixen cando vin os seus pratos, dixen, Yayo, chamase Yayo da Porta. Yayo da Porta, un dos grandes. Aí Un dos toda a grandes, familia, claro. e a Esther, a súa irmán, dándolle unha aperta desde aquí. E realmente, el consome moita arte, non gustalle moito a pintura, entón os seus pratos son pintura. Dixen, deberías colgalos nas paredes. Pero bueno, non lle pareceu ben porque ten outros cadros De outro de xeito, moito de valor outro tamén. xeito. Pero el Bueno. disfruta moito da cociña, mañán estará tamén, de feito voume xuntar con el dentro de pouco. E nada, Pues dito queda. Aí quedou. Bueno, pues moita sorte para mañana estrelas no Moita camiño. Graciñas de verdade, Moitísimas Alicia, gracias a vos por sempre. contarnos isto. E nada, Isabel, que o disfrutes tamén ese evento ben, por la grazas. proximidade da gastronomía galega, dende logo que sí.